O edificio Ocupa de Ribeira, no barrio das Avesadas, volveu ser escenario dun violento suceso. Unha liorta acontecida esta fin de semana remataba cun ferido de gravidade tras recibir varias puñaladas e o presunto autor dos feitos atrincheirado nunha das vivendas. A tal lugar desplazouse unha ambulancia do 061 que trasladou o ferido ao Hospital do Barbanza e varias patrullas da Policía Local e Nacional que tiveron que derrubar a porta para proceder á detención do autor dos feitos. Trátase dun veciño da Pobra de 57 anos de idade que, tras pasar a disposición xudicial, quedou en liberdade con cargos. Impútaselle un delito de lesións, posto que a vítima está estable e fora de peligro.